Ecoloxistas, apicultores, propietarios forestais e sindicatos agrarios denuncian na Fiscalía de Medio Ambiente as fumigacións aéreas contra as pragas do eucalipto. Aseguran que se está a usar un pesticida que a Comisión Europea considera tóxico, que pode matar as abellas e ter efectos nocivos sobre as persoas e o medio. Ecoloxistas, apicultores, propietarios forestais e sindicatos agrarios presentaron hoxe unha denuncia ante a Fiscalía de Medio Ambiente contra as fumigacións aéreas para combater as pragas nas plantacións de eucalipto. Aseguran que a Xunta e varios concellos están autorizando o uso dun pesticida que a Comisión Europea prohibiu e ordenou retirar antes de agosto pola súa elevada toxicidade. Alertan de que o seu uso pode matar as abellas e ter efectos nocivos sobre as persoas e o medio. Con esta denuncia, os colectivos que integran a plataforma contra as fumigacións piden ya á Fiscalía de Medio Ambiente que actúe ante o que eles consideran un delito medioambiental. Nela aseguran que a Mesa da Madeira, convocada pola Xunta, aprobou as fumigacións aéreas para combater a praga do gurgullo no eucalipto con flufenoxurón, un insecticida que a Comisión Europea prohibiu e ordeou retirar antes de agosto pola súa elevada toxicidade. Denuncian tamén que concellos como o de Melide publicaron bandos instando aos propietarios a permitir a fumigación nas súas plantacións. Baixo ningún concepto, unha administración ou as diversas administracións poden en este momento estar permitindo e moito menos promovendo que precisamente se nos fumigue masivamente e ademais eso con produtos que parece que o que queren é simplemente acabarlle cos stocks ás empresas, neste caso a BAF, que sabe que o día 31 de xullo o ten que ter retirado do mercado. Diferentes estudios demostran que este pesticida é tóxico para os acuíferos, o medio ambiente, a saúde humana e animal. As abellas son as máis afectadas, pode provocar a súa desaparición. É como se tuveran Alzheimer, salen da colmea, non saben voltar e a colmea vai a menos, non hai síntomas de ninguna outra enfermedade, a colmea está chea de provisións, pero sin abellas. A plataforma denuncia que xa se fixeron fumigacións en montes de Viveiro e que lograron parar de momento as de Porto do Son. Apostan por usar medios biolóxicos para combater esta praga que afecta á cuarta parte dos eucaliptais galegos. Aseguran que o 60% dos pesticidas dispersados por medios aéreos expándense a kilómetros do seu obxectivo.